O candidato dos populares á alcaldía de Pontevedra di que o seu proxecto se define con dúas palabras: ilusión e diálogo. Rafa Domínguez asegura que despois de moito escoitar, o PP está preparado para tomar as rendas da cidade. O candidato á alcaldía presume das máis de 50 reunións mantidas con diferentes colectivos sociais e empresariais. Deses encontros, sacou unha conclusión: o emprego é prioritario. Una ciudad que el empleo no funciona, en el que tenemos el índice de creación de empresas el penúltimo de Galicia, en el que tenemos una tasa de paro, la media del último año es la más alta de Galicia, en la que tenemos indicadores económicos que nos dicen que las cosas no funcionan, nosotros tenemos que defender el empleo. Nun almorzo informativo, o líder local dos populares referiuse en varias ocasións á necesidade urxente de implantar un modelo efectivo de transporte público en Pontevedra, que non só beneficie o centro, senón que chegue tamén ás parroquias. Precisamente, a periferia de Pontevedra é outro dos grandes argumentos do candidato popular. Entende que é o momento de actuar en todas e cada unha das parroquias que circundan o núcleo urbano. Los barrios deben de beneficiarse del modelo urbano y las parroquias sufren un estado de abandono que yo he visto y he percibido y me han transmitido. Por lo tanto, es hora de que el modelo urbano llegue a la periferia y que el ayuntamiento llegue a las parroquias, porque en este momento no ha llegado. O candidato do PP aproveitou tamén para referirse ao que el considera a radicalización de Lores. Entre outros aspectos, Domínguez salienta o anuncio do bloque de concorrer ás eleccións europeas da man de Bildu e Esquerra. Si te estás reuniendo con Otegi, no estás yendo a las parroquias. Mientras estás pensando cómo nombrar a Mariano Rajoy persona no grata, no estás pensando en cómo va a ser el transporte público en Pontevedra. Mientras estás rompiendo la foto del rei y hablando sobre la foto del rei, no te estás ocupando de los problemas reales de Pontevedra. Arroupando o alcaldable, o presidente provincial dos populares pontevedreses, Alfonso Rueda, entende que a súa escolla como candidato foi unha excelente decisión. Creo que acerto foi pleno. O traballo que ten feito Rafa nestes meses, sin botar a un lado a ninguén, intentando contar con todo o mundo, creo que portándose excepcionalmente, como por outra parte tiña que ser, cos que sustituiu, coa persona que sustituiu, coa anterior cabeza de lista, o traballo que foi capaz de facer con eses concelleiros, non sendo el en principio quen os elexiran. Rueda tamén aproveitou para marcar un obxectivo: ter todos os candidatos e candidatas ás alcaldías da provincia no vindeiro mes de febreiro. Calculo que no mes de febreiro estaremos en disposición de presentar a todos os cabezas de lista, homes e mulleres, en todos os concellos da provincia. Al final, podía faltar un, dous como moito, pero nos esperamos que nin eso, que no mes de febreiro creo que con prazo de abondo. E apuntou que tanto en Pontevedra cidade como no resto dos concellos da provincia o obxectivo do PP é colleitar o máximo apoio posible, sen pensar, dixo, no que van conseguir os demais. Se critique tanto os pactos os que estaría disposto a chegar